Que tal? Moi boa noite, un saúdo de luns. Esperamos que teñan disfrutado esta ponte da pasada fin de semana co 1 de maio festivo, co venres. Nos recuperamos a regularidade informativa diaria con un luns 4 no que chimos contar unha actualidade que pasa primeiro que nada por un prazo que se abre xa. Estamos perto da fin do colexo, por tanto a chegada das vacacións para nenos e nenas da casa e hai que ir prevendo que facer con esas crianzas. Entre outras cousas, temos como cada ano os campamentos urbáns. E mañá mesmo ábrese o prazo para anotarse. Coa proximidade dos meses de verán, o Concello das Pontes xa está a preparar unha nova edición dos campamentos urbanos. De feito, mañá mesmo abrirase o prazo para poder participar en calquera das 4 quendas que arrincarán o 22 de xuño. Novamente ofertaránse un total de 200 prazas para menores de entre 4 e 12 anos, 30 nos meses de xuño e setembro e xa 70 para as quendas de xullo e de agosto. E a fin é ofrecer actividades lúdico-educativas ás crianzas do municipio durante as vacacións escolares e axudar a que as familias poidan conciliar nestas datas. Como é habitual, poderás acudir en horario de 8 a 2:30 da tarde e contar co servizo de almorzo ou de 10 a 2:30. E un ano máis vais a apostar polas instalacións do Colexio da Madalena como localización para estas actividades e tamén por manter os prezos de outros anos, con 10 euros para os meses de xuño e setembro e 40 para xullo e agosto. Con respecto á inscripción, o formulario de matrícula e as bases a seguir, xunto co listado de documentación que se debe aportar, xa se poden descargar dende a propia web municipal aspuntes.org e o prazo de inscripción rematará o día 25 deste mes. As solicitudes poderán presentarse xa no Rexistro Municipal, previa cita, en horario de 8:30 a 1:30 ou mediante a sede electrónica municipal ata as 2 da tarde do mesmo día 25. A semade, tal e como é habitual no caso de registrarse un maior número de solicitudes que de prazas, realizarase unha baremación, dando prioridade a familias con baixos ingresos, monomarentais, monoparentais ou numerosas. A listaxe provisional de persoas admitidas publicarase no tabuleiro de anuncios do Concello e na páxina web municipal. Haberá 3 días para a presentación de reclamacións e, posteriormente, xa se publicarán as listas definitivas. Xa a semana apuntábamos que As Pontes vai albergar un novo festival musical, desta vez un festival de jazz. Pois xa podemos facernos coas entradas particulares de cada concerto ou ben coa modalidade de abonos para ver os tres. O jazz vai ser o gran protagonista da actividade cultural municipal desta semana da man de Pulso, o primeiro festival dedicado a este estilo de música e que conta co Concello das Pontes como organizador co respaldo da Deputación da Coruña. Esta cita, que nace coa fin de ter continuidade, inclúe nesta posta de longo 3 concertos con outras tantas formacións jazzísticas como protagonistas e que estarán sobre o escenario da Lobi nas xornadas do venres 8 e sábado día 9. Unha proposta moi diferente ao que nos teñen acostumados dende a Concellería de Cultura, pero que busca tamén achegar este tipo de música a público de todas as idades. De feito, o programa desta primeira edición de Pulso é do máis heteroxéneo, con distintas propostas que van dende a música latinoamericana ata a improvisación ou a combinación da música galega e o jazz. Así as cousas, o venres ás 8:30, o cuarteto Copos da Avena abrirá este festival coa súa mestura de tradición e vanguarda. Ao seu remate subiránse ao escenario Ave Rábade e Antía Muiño cunha proposta que mestura a canción de autor, o jazz e a música tradicional galega e que se aglutinan no seu EP Vente Vindo Eu en Ti. E xa o sábado, ás 8, e tamén no Lobi, teremos a segunda derradeira xornada de Pulso coa Orquestra Galega de Liberación baixo a batuta de Xacobe Martínez Antelo. As localidades para cada concerto xa están á venda na web aspuntes.sacautentrada.es e tamén temos a opción de mercar un abono para as 3 propostas. A Deputación vende a aprobar unha chega máis ampla para o POS, por tanto, son novos fondos e isto evidentemente atixe tamén a nosa localidade. Contará con máis fondos do POS 26. A Deputación da Coruña aprobou a pasada semana en sesión plenaria un incremento en 65 millóns de euros do Plan POS Plus 2026, o que eleva a inversión neste programa ata os 153 millóns de euros para o exercicio en curso, tras os 88 millóns consignados inicialmente. A cifra supón unha suba de case un 11% con respecto a 2025, onde os fondos destinados a este plan alcanzaron os 138 millóns de euros e consolida o POS como principal instrumento de cooperación municipal e un referente a nivel estatal pola súa dimensión, flexibilidade e impacto directo nas economías dos concellos. De feito, esta suba tamén se vai notar nas arcas pontesas que contarán con 1.319.884 euros máis na súa chega deste ano e que se suman os case 1,8 millóns de euros do POS inicial. Isto leva a inversión provincial no noso concello ata os 3.110.603 euros. A segunda contía máis alta das comarcas de Ferrol e o mellor Tegal tan só por detrás de Narón, que percibirá algo máis de 4,2 millóns de euros. Cabe subliñar que son os concellos os que deciden en que investir estes cartos en función
función das súas prioridades e do que precisa a veciñanza, e que, polo xeral, ademais de sufragar obras, infraestructuras ou programas sociais, culturais ou ambientais, da man do Plan Único tamén se asumen gastos de servizos esenciais para a cidadanía, como a limpeza viaria, o mantemento das vías municipais ou os servizos sociais. Mañá volvemos ter a posibilidade de achegarnos á unidade de doazón de sangue. Sabedes que, ademais dos puntos fixos, temos unhas unidades móviles que se desplazan agora cada vez con máis regularidade. Desta vez veñen, ademais, mañá mesmo en 2 quendas, e mañá en tarde. A unidade móvil do Centro de Transfusión de Galicia vai facer parada esta semana aquí nas Pontes. Será mañá coa instalación do autocar do Centro de Doazón de Galicia na Praza da Capela do Carme para recolectar cantas máis doazóns sexan posibles, grazas á solidaridade dos veciños e veciñas das Pontes. De feito, o Servizo Galego de Saúde vende facer un chamamento á cidadanía con especial fincapé aos doadores de cero positivo e A positivo, xa que estas reservas están en niveis baixos. Iso sí, calquera doazón é benvida e necesaria. Tal e como xa lles contábamos noutras ocasións, os hospitais galegos precisan de 500 doazóns diarias para atender as necesidades médicas que rexistran. Daí a necesidade de colaboración e solidaridade da veciñanza, que poderá pasarse mañá entre as 10 e as 2 da tarde e de 4 a 9 da noite pola Praza do Carme e aportar o seu grande área. Repasamos tamén algunhas das actividades que se foron desenvolvendo nestes días, das que queremos dar conta, das que queremos que vexades tamén o que deron de si. Falamos, por exemplo, do Día da Danza, que ao final foi a Semana da Danza. A Escola Municipal de Baile Tradicional tamén quixo sacar á rúa pasada semana as súas clases con motivo da celebración do Día Internacional da Danza. Así, o xoves, a mestra Zaira Regueira, xunto co seu alumnado de iniciación e perfeccionamento, cambiou o escenario do Auditorio Municipal Alobi pola Praza da América. Unha xornada do máis especial de baile na rúa que veciños e veciñas de todas as idades non se quixeron perder, e onde puideron tomar boa nota das indicacións da mestra naronesa e tamén desfrutar de coreografías como a Muiñeira de Pastoriza, que interpretaron os alumnos e alumnas da escola. Unha pequena mostra do que estes bailadores e bailadoras están a preparar para o seu festival de fin de curso e que de seguro volverá a deixarnos coa boca aberta o vindeiro mes de xuño. E nos xoves na Biblia toca repasar o que deu de si o xoves pasado, porque o venres non estivemos, e imos falando xa deste vindeiro xoves, en nada, en 3 días.
Novamente a música e a súa boa combinación co mundo das historias volvía a ser protagonista das sesións dos xoves na Biblio. Así, para a proposta da pasada semana, na Biblioteca Municipal contaban con dúas facianas do máis coñecidas para o público infantil, como son a educadora ambiental e escritora Inma Soto e a clarinetista Tamara Soto. A autora de Xela Superheroína da Aldea e a mestra da Escola de Música da Banda Cultural e Recreativa ofreceron na Casa do Peso o seu espectáculo Sinfonía de Contos, unha colección de historias do máis interactivas onde os pequenos e pequenas asistentes poderon xogar, bailar e desfrutar con cada unha desas historias que Inma contaba e as que Tamara acompañaba coa súa música. Eu, de nena, soñaba con ser unha balea. Parecíame un animal incrible. En realidade, tampouco tan diferente a nós. Un mamífero, como a min, como a ti, como a todas nós, que naceu da súa mamá, a que estaba unida por un longo cordello que saía dende o seu embigo, polo que se alimentou 11 longos meses, que bebeu leite mentres foi unha cría. Un mamífero que fai honra ao seu nome, que ten mamas, peitos, tetas, polas que chuchou o leite mentres foi unha cría. Un mamífero, como a min, como a ti, como a todas nós, pero enorme. Como pode un animal tan grande vivir e nadar no mar? Unha proposta familiar ategada de valores como a amizade, o respeto pola natureza ou a importancia de perseguir os nosos soños, en a que tamén xogou un papel moi importante a propia imaginación do público presente, que foi un actor máis deste espectáculo. Nada de balea. Quizais de xirafa de Kenia, de elefante de Botsuana, pero nada de baleo. Así que, eu quero ver a miña balea. Comecei a pasear pola praia. De aquí para colar. De aquí para colar. A ver se podía ver a miña balea no horizonte, ou alo menos o seu sopro. As ondas do mar bailan coa lúa quietiña está nesta noite escura, mira todo en alá, nunca caerá, o xirar saltará para poder habitar. Xa para esta nova semana, novamente teremos contos como protagonistas do Xoves na Biblio. Será da man de Bea Campos e a súa proposta Contos con xeito para maiores de 3 anos, e da que poderemos desfrutar pequenos e adultos o xoves dende as 6 da tarde na Casa do Peso e con entrada libre. Xurxo Souto, polifacético artista, ben coñecido aquí ás Pontes, onde estivo moitas veces, onde ten xogado moito de neno, porque precisamente aquí, en Recemel, ten as súas orixes. Pois desta vez ven presentar un libro que fala do Brabú, do que foi partícipe e protagonista. O gran Xurxo Souto, todo un referente da música Brabú, visitará este venres as Pontes e que o músico, escritor e cantante coruñés estará no Museo Etnográfico de Monte Caxado para presentar o seu último traballo, a novela do Brabú. Será un encontro aberto para todo o público no que Souto dará a coñecer unha obra que vai máis aló dun libro de música, xa que pretende reivindicar o poder dun estilo musical que nos anos 90 deixou pegada en toda unha xeración e por riba co galego como protagonista.
O autor, todo un referente deste movimento, recolle neste traballo a evolución desta corrente da man de grupos como os Diplomáticos de Monte Alto, o Caimán do Río Tea, Herdeiros da Cruz ou os Yelu Pixoliñas, e tamén aborda a figura de escritores e xornalistas da época e a influencia de programas como o Xabarín Club neste tipo de música. O evento arrancará ás 7:30 da tarde e a entrada será libre ata completar aforo. Maquei, ademais de retrotraernos un pouco a esa linguaxe que tiñamos nos anos 80, estamos a falar de unha nova modalidade que está a sorprender no mundo da programación, ademais seguible para todos os públicos. Pois imos ter a posibilidade de coñecelo para nenos e nenas da nosa vila a través dunha iniciativa da Asociación Amigos. O verán é sinónimo de diversión, de actividades lúdicas de todo tipo e de campamentos estivais. E un ano máis, a Asociación Informática Amigos optou por sumarse a esta dinámica damando unha nova edición do seu exitoso campamento de Ciencia e Tecnoloxía. 15 nenos e nenas de entre 5 a 14 anos tomaron parte durante unha semana nunha serie de actividades impulsadas pola entidade informática e que como novidades se desenvolveron nas dependencias da caseta do Polvo da Fraga. Alí as e os campistas desfrutaron non só de sesións dedicadas á programación máis pura e dura, senón tamén as diferentes aplicacións da ciencia no mundo da gastronomía ou da botánica. Por suposto, non faltaron experimentos do máis entretidos ou un planetario, e ata tempo para o descanso cunha merenda coa que colaborou a empresa Servicio Móvil. 5 días nos que descubrir que a ciencia e a tecnoloxía están en todos e cada un dos momentos do noso día a día e dos que ata a edil de Deportes, Elena López, quixo desfrutar, e que a concelleira estivo nunha destas xornadas lúdico-formativas na que compartiu con campistas e monitores o éxito desta convocatoria. E que a marxe de deportes como a fútbol, o piragüismo, o rugby ou o tenis, tamén o verán pode ofrecer outro tipo de campamentos para os máis xereiros do mundo dos bits, dos circuitos e da experimentación. Quédanos tamén como cada luns a información deportiva. É certo que a ver Ponte temos algunha actividade menos, pero temos cousas que contarche, que compartir contigo canto o deporte local. Segue agoniado o Clube Deportivo As Pontes nunha liga que nunca foi quen de disputar este ano. Nova derrota na casa diante do Marte, o que supón que sigan sen sumar con tan só 17 puntos e 4 triunfos en toda a tempada. Caeu cun necesitado Marte que respira, neste caso a costa dos azuis. Os veteranos tamén perdían 4-2 co Val e a situación é ben distinta. A falla de 2 xornadas teñen 5 puntos sobre o descenso que marca o rival que os visita esta mesma semana, o Bizoño. E na xornada de peche visitarán o colista xa descendido. Na base hai que salientar un novo título para o clube, neste caso do equipo infantil que se proclamaba campeón de Liga falla dunha xornada. Vencían nunha complicada saída a Caranza por 0-1 e certificaban un título que os levará a xogar o vindeiro ano na Liga Galega. Pola contra infantil femenino, caía na casa por 2-3 ante o Arcadia que deixou o partido encarrilado xa na primeira parte. En fútbol sala, o Esteo pechou a Liga o Grande, goleando o Concello de Begonte 13-0. Victoria que certifica o cuarto lugar e garanta a presenza na Copa o ano que ven, pero que deixa sabor amargo do que puido ser, cun equipo que estivo toda a liga en postos de playoff e mesmo disputando o título, pero que pagou moi cara unha mala racha puntual. Tamén é moi importante a victoria do equipo B, que precisaba xa 2 puntos, suma 3 máis, neste caso, tras vencer o Agolada por 4-7. Pola súa parte, o Lago Sport tamén acadou unha importante victoria ante Ultreia o Pino por 4-1 nun triunfo que se cimentou nunha gran primeira parte. E xa en hockey, derrota do equipo alevín no pabillón santiagués de Vite co Raxoi, un partido importante diante dun rival directo que escapou por erros puntuais de concentración. Rematamos con pádel da man do torneo Vila das Pontes que organiza o Club El Pádel As Pontes o mes que ven entre os días 18 e 21 de xuño. Vai ser nas pistas da Canle Cuarta e a inscripción está xa aberta. Foi todo por hoxe, foi todo por este luns. Mañá é martes, mañá volvemos. Grazas por a atención prestada. Deica mañá, boa noite e bo descanso.